que ir preparando da lotería deste ano, que xa están aí encima as fechas, amigo. Xa estás ca lotería, non me tires do xenio, lárgate dai, ti non certas ningún número do ano pasado. Vai te bebe menos viño que ainda te atropellar un coche, lárgate dai, ó. Oi, como te pos, carallo, pois eu fago as cousas por ben que non ando para lle facer mal a nadie, home, cago na vida. Que canto máis bo eres coa xente, macho, máis che dan por saco, me cago hasta no precio da gasolina. Será posible? Como está? Eu non o vi. Vicente Xoán, este é o conductor do vehículo. Pase para aquí que llemo a fer a prova do alcohol. Poñas aí. Sopleme aí e soplaste que eu mando. Non hai nada que facer, o señor Moreno. Pobre. Andelecio, anota aí a hora da morte. A la orden, mi teniente Xoán. Andelecio, isto debe ser do jueves. Cando o jueves non é? Pois non sale do medio. Tranquila, generosa. El no ceu a ti na gloria, home, el no ceu a ti na gloria. Dalle, Señor, o número enteiro para que os veciños disfruten do diñeiro. Irmáns, todos xuntos. Dalle, Señor. Moi bueno! Melisaro, claro que faz aquí? Como que faz aquí? O rin, carai. O Rich. Ali salindo do abanico veo un desgraciado que viña borracho e atropelloume e reventou ali. Había tivo tamén. Eu viña ben, non tengo culpa ninguna. Pois tens que volver para baixo. Como? E? Pa baixo non podo volver, San Pedro. Levo 2 anos seguidos que fallei o número da lotería do neno. Se volvo pa baixo vamos a matar e teño que volver. E andamos daqui para lá. Tens que volver, xa chamou falloso 3 veces, que te precisa para doar. Ai, sí. Sí. Pois unha cousa, San Pedro. Vos aquí no ceo que sabedes todo, non saberás o número da lotería do neno do 2026. A do neno non, pero podo che dar a do gordo do Nadal. Sí. Sí, espera aí. Oye, válame tamén. Home, Este é o número que vai salir. mañá, Pois teño que volver logo. pasa para baixo. E por onde sale agora? Pois mira, vámonos unha cerveza. E no fondo da dereita está a saída. Veña, tira para baixo. Moitas gracias, San Pedro. Ahora. Número enteiro para que os Hai alguén aí? Está tocando aí. Están pegando aí, Sacadeo para fora, sacadeo para fora. Ai, que están tocando. Este ano, sí. Merca 11 e colabora coa Comisión de Festas de Santa María e San Roque do Campo, o Irixo. Este ano, sí.